antiga comezou a invención da escritura hai 5000 anos e rematou coa caída do Imperio Romano no ano 476 despois de Cristo. Os primeiros povos que habitaron a Península Ibérica na Idade Antiga foron os iberos, que ocuparon o sur e o oeste da península. Vivían en poboados amurallados e as casas eran rectangulares. Ademais, tiñan a súa propia moeda. Máis tarde chegaron os celtas, que ocuparon a meseta e a costa atlántica. Vivían en poboados amurallados e elevados, chamados castros. E as casas eran de planta circular. Máis adiante chegaron á península outros povos colonizadores como os fenicios, gregos e cartaxineses. Os romanos habitaban a península itálica e a súa capital era Roma, pero era un pobo guerreiro que pouco a pouco se foi estendendo por todo o Mediterráneo ata formar un gran imperio que durou desde o ano 27 a.C. ata o ano 476 d.C. No ano 219 a.C. os romanos chegaron á península ibérica coa intención de conquistala. Para iso tiveron que declararlle a guerra aos cartaxineses, aos que acabaron vencendo. Despois de 200 anos conseguiron conquistar a península ibérica, a cal chamaron Hispania. Pouco a pouco os povos da península foron adoptados a forma de vida romana, así pois adoptaron o seu idioma o latín, implantaron as súas leis coñecidas como o dereito romano, fundaron moitas cidades como Tarraco, Augusta e Mérida e construíron calzadas, acuedutos, teatros, anfiteatros, circos